Hola, bo día. Sempre. Bueno, pois, moi bons días a todos e a todas. Moitísimas grazas pola vosa presenza nesta rolda de prensa que inauguramos o mes de agosto. Comparezco ante vos para informarvos dos asuntos que tratamos na Xunta de Goberno que vimos hora de celebrar. É donde mobilizamos 750.000 euros para medio ambiente e enerxías renovables. En concreto, 130.000 euros para o proxecto Máis Rías, 250.000 euros para as cofradías e agrupación de mariscadoras e 370.000 euros para a posta en marcha da Oficina de Transformación Comunitaria da provincia. E comezamos falando de medio ambiente e mar, un ámbito que ten un importante peso na Xunta de Goberno de hoxe, porque hoxe aprobamos, por unha banda, un novo proxecto financiado con fondos europeos denominado Máis Rías e, pola outra, o reparto de axudas para cofradías e agrupación de mariscadoras da provincia. Vamos por partes. Por unha banda, o proxecto Máis Rías, cun orzamento de 130.000 euros que busca aumentar a sensibilización ambiental e fomentar a conciencia ecolóxica entre os habitantes da provincia. En canto ao financiamento deste proxecto, se reparte entre o 70% e o 30%. A achega de 90.000 euros, é dicir, o 70% procede da Fundación Biodiversidade no marco do programa Pleamar e o 30% restante, é dicir, 40.000 euros da Diputación de Pontevedra. Este programa Máis Rías vai a permitir levar unha serie de actividades. Cales? Pois, por unha banda, quereremos un programa técnico especializado con expertos, investigadores e científicos e aquí o obxectivo é tratar asuntos clave e de actualidade relacionados coa conservación, a explotación e a protección das nosas rías. Ademais, vamos a poñer en marcha unha campaña de sensibilización de poboación infantil con talleres en centros educativos de primaria, vídeos animados e un pequeno conto é un concurso de debuxo. E logo tamén iniciaremos unha campaña de sensibilización para profesionais do mar, coa realización dun seminario de sensibilización ambiental. E logo, por último, poñeremos en valor a pesca sostible das rías baixas, con actividades como unha exposición de fotografías, a exposición dos dibuxos dos nenos, degustación gratuitas de produtos das rías pontevedresas, entregas de material divulgativo, un concurso de preguntas, entre outras accións. Non hai dúbida que as nosas rías son un importante motor económico en pesca artesanal e marisqueo e teñen unha especial importancia na economía azul española. Por iso, temos o compromiso de protexelas. E que a mellor maneira de facelo que a través de programas como este de sensibilización ambiental, dirixido non só aos profesionais, senón tamén á poboación infantil e á sociedade en xeral. E logo, por outra banda, pois está a aprobación do reparto de case 250.000 euros para que cofradías de pescadores, Federación de Cofradías e agrupación de mariscadoras podan afrontar investimentos e gastos correntes. En total, case 75.000 euros de achegas para que 14 agrupacións realicen inversións, agrupacións que son de 12 concellos da provincia, e que lle vai permitir recibir axudas que estarán entre os 600 e os 20.000 euros. Isto vai a permitir realizar adquisicións, por exemplo, de vehículos, material de vixianza, equipamento informático, básculas ou mobiliarios, entre outras. E outros 150.000 euros que serán para gasto corrente, que esta é a gran novidade deste ano, onde se benefician 22 agrupacións de 18 concellos da provincia. E aquí as axudas oscilan entre os 3.000 e 10.000 euros. Poden afrontar gastos de persoal, electricidade, combustible e a compra de semente. Digo que é a novidade porque saiu esta liña de axudas para gasto corrente, antes era en exclusiva para investimento, en base a esa reunión que tivemos no seu día, nos trasladan a necesidade que tiñan de afrontar o capítulo 2 de gasto corrente polas circunstancias que se estaban a dar este ano. Por iso que demostramos con estas achegas, con feitos, non só con palabras, onde debemos estar, que é a carón
dos mariscadores e mariscadoras e dos pescadores e pescadoras. E avanzamos e seguimos con equipamentos públicos, é un tema moi relacionado co medio ambiente, que era o anterior punto. En concreto, quero informarvos dos avances que estamos a realizar no programa Máis Renovables, a Oficina de Transformación Comunitaria de apoio ás comunidades enerxéticas da provincia, da que xa vos falamos en algunha ocasión. Pois ben, hoxe axudicamos por case 370.000 euros o servicio para poñer en marcha e xestionar esta oficina, con Máis Renovables, que contará ca sede no viveiro de empresas do polígono de Barrio Meis e con oficinas itinerantes por toda a provincia, pois queremos fomentar e impulsar a creación e desenvolvemento de comunidades enerxéticas en todas as comarcas da provincia, sendo o rural unha prioridade e, preferentemente, aqueles concellos de reto demográfico que, como sabedes, son unha das nosas prioridades. Deste xeito, unha vez que se poña en marcha esta oficina, vais a encargar de levar as tarefas de asesoramento e asistencia técnica ás entidades interesadas, poñer en marcha unha rede de comunidades enerxéticas da provincia e un observatorio provincial, elaborar estudos e informes especializados, formar ao persoal, promover xornadas anuais para expoñer casos de éxito e retos, así como tamén organizar un congreso provincial de comunidades enerxéticas no 2025. En definitiva, que seguimos dando pasos para transformar esta provincia, apostando por un modelo sostible, eficiente e integrador, e sempre tendendo pontes cos concellos e cos diferentes colectivos que a conforman. E pola miña parte, pois era o que tiña a ben trasladarvos, e non sei se hai algunha pregunta. Bueno, pois non habendo, damos por rematada esta xornada intensa de primeiro sábado do mes de agosto.